Hoxe imos facer a práctica da cristalización. Vamos a utilizar, polo tanto, estas pedras que se compran nunha droguería de sulfato de cobre. O sulfato de cobre se utiliza en Galicia moito para as viñas, porque é un antifúnxico moi potente. Entonces, vamos a intentar que se repita en poucos días o proceso que a natureza lle levou tanto tempo. Vos xa coñecedes estes dous minerais, a pirita en estado cristalizado e a pirita en estado masivo ou cristalino. Esta pirita ten un ordenamento tridimensional interno, pero non se repetiu millóns de veces no espacio e non chegou a formar un cristal. A diferencia entre esta pirita e esta pirita é que esta está en estado cristalizado e esta está en estado cristalino, como xa vos expliquei no seu día. Pero, por que se formou isto na natureza? Porque alá, naquelas condicións nas que se formou esta pirita, gozou de tres condicións fundamentais, que son espacio, tempo e repouso. Vale? Si non, si hai algo que distorsione esa reorganización atómica, se aparecería a pirita en estado masivo. Nos vamos ahora a preparar todo para intentar reproducir un proceso de unha rocha, de un mineral, que sería unha evaporita, se formaría por precipitación química, para o cual, por grupos, ides a, en primeiro lugar, machacar esta materia para deixar os átomos ben vacíos. Veña, podedes vos poñer a machacar, por favor. Bueno, Joaquín e Noelia xa están acabando prácticamente, xa temos o material bastante desfeito, esta sal de sulfato de cobre, e agora imos proceder a súa disolución en un vaso de precipitados. Esta é a materia prima que nos vai a dar a posibilidade de que se cristalice por precipitación química e formar uns cristais de sulfato de cobre. Terminade de darlle, vamos agora a disolvelo. Ben, agora imos de botar auga para proceder á disolución. Vedes que aquí os átomos están as moléculas están totalmente desgregadas por ese machaqueo continuo no morteiro, e vamos a utilizar auga desmineralizada, auga prácticamente destilada, para non incorporar ningún ión diferente ao que é o cobre e o sulfato, digamos, en esta experiencia. Entón, vamos a botarlle ao morteiro e vas a seguir remexendo, Joaquín, para conseguir un líquido azul e disolver este producto. Vamos a disolver o sulfato de cobre. Remexede, por favor. Bueno, isto xa parece que está prácticamente disolto, saleus un líquido azul ben bonito. Eso é sulfato de cobre disolto en auga. Moitas moléculas de sulfato de cobre están, a inmensa maioría, están agora disoltas por auga. E o que vamos a facer é preparar un filtro para filtrar esta disolución, para que non nos vayan ningún cristalino. O filtro se prepara, como ben sabedes, doblando unha folla de papel de filtro, se recorta así un pouco en círculo, e sale isto, abrimos unha solapa, e xa temos un filtro caseiro feito, o poñemos no funil, e agora vamos a coller este sulfato de cobre, esta disolución de sulfato de cobre, Te cayó. E o vamos a filtrar. Dame a desta outra. Bueno, e ahora filtramos, e se algún cristaliño quedara sin disolver, se nos vai a quedar no filtro, co cual nos vamos a garantir que o único que estamos pasando é unha disolución de sulfato de cobre, sin restos de ningún tipo de cristales nin de nada. De acordo? Bueno, vedes aquí a disolución de sulfato de cobre, un color azul precioso. Aquí que hai unha disolución, repito, de sulfato de cobre en auga. E agora que facemos é que imos a poñer un ambiente, que é unha placa Petri, por grupos. Este vai a ser o dos 5 primeiros alumnos de clase. Agora vamos a poñer outros 5. Este será o dos 5 siguientes. Outros 5. Outros 5. E os últimos 5.
E vamos a ver con espacio. Aquí non se pode tocar, claro. Espacio, tempo e repouso o que vai pasando nos próximos días. Que vai a pasar? Por precipitación química, cada vez os átomos, a medida que a auga se vai evaporando, os átomos van a ir quedando, as moléculas de sulfato de cobre van a ir quedando máis próximas unas ás outras e van a ir formando pequenos cristais que se lle deixamos, repito, espacio, tempo e repouso, van a ir medrando e se van a ver macroscópicamente. Nos vamos a ver os cristais. Son os cristais de tipo triclínico, como vos explicarei despois cando vayades vendo as formas. Bueno, vedes, pasaron 3 días, en algunha placa xa se empezan a notar, en algunha outra non, xa se empeza a notar a formación de cristais. Eses cristais triclínicos que irán crecendo según se vayan unindo varias moléculas, máis moléculas, ao longo dos próximos días. Bueno, xa pasaron 5 días e se aprecia perfectamente o crecemento dos cristais en forma de prismas triclínicos e xa hai placas que están moi avanzadas e que prácticamente xa están os cristais perfectamente formados. Mirad, aquí tedes o crecemento é irregular, como ocurriría na natureza, e aquí temos, polo tanto, a demostración da cristalización. O sea, que cando a auga vai desaparecendo, os ións se van reorganizando, se van estructurando, e, polo tanto, se forman cristais. Un proceso que con espacio, tempo e reposo ocurriría igual na natureza. Aí vos deixo con esta toma de todos estes cristais. Bueno, pois aí tedes illados sobre un portaobxectos 3 cristais triclínicos perfectos de sulfato de cobre. Se ven perfectamente as aristas, se ve tamén perfectamente como longo por alto por ancho son distancias diferentes, o sea, longitudes diferentes. Iso é típico dos cristais triclínicos nos que sistema cristalino no que cristaliza o sulfato de cobre, como vos dixera. O sea que aí tedes, cristais perfectos feitos no laboratorio de sulfato de cobre.